macrooposicións ás administracións públicas fixeron necesaria a utilización de grandes espazos. O recinto feiral de Silleda é lugar habitual destas probas. Milleiros de aspirantes examínanse para conseguir un traballo fixo. O refraneiro galego deixounos sentenzas tan demoledoras como a de quen ten padriño, bautízase. Hoxe en Galicia ainda hai quen pensa que para conseguir un posto na administración ou para progresar social e laboralmente hai que ter un padriño. Os caciques fixeron esa función tradicionalmente de padriños que decidían a boa ou a mala sorte de moitos galegos. Hoxe ímoslles contar unha historia de caciques, pero tamén imos falar da nobreza e da fidalguía, as clases sociais que tiveron o poder que decidiu a vida e as facendas da inmensa maioría dos galegos. A Praza do Obradoiro é o espazo que mellor representa o poder no noso país. No Pazo de Raxoi está a sede da Xunta, que é co Parlamento a institución que representa o autogoberno de Galicia. O seu carón está este edificio, hoxe hotel de luxo. Foi mandado construir en 1499 como hospital de peregrinos polos reis católicos. Eles instauraron un modelo de Estado unitario que provocou que os nobres galegos se trasladasen á corte e se mesturasen coa nobreza castelá, que acabou engulindo as grandes liñaxes galegas. A primeira historia vainos mostrar como os nobres galegos se foron adaptando a esta nova situación. Pedro Fernández de Castro, o sétimo conde de Lemos, leva xa 3 anos retirado en Monforte. Lonxe queda a súa grande actividade política como presidente do Consello de Indias, vicerrei de Nápoles e presidente do Consello de Italia. É mediodía e pasea na compaña da súa muller Catalina de la Cerda, filla do duque de Lerma. Van visitar o colexio de Nosa Señora a Antiga, do que son patrocinadores os condes. E veñen de ver o convento dominico de San Xacinto e o das franciscanas descalzas, fundacións feitas polo conde. Facía 3 anos que o conde abandonara por desexo propio o Consello de Italia, doído pola obstinación de Felipe III por non concederlle a Galicia o voto en Cortes, un dereito que o conde levaba moito tempo solicitándolle e que consideraba de xustiza para Galicia. No pensamento do conde aínda estaba fresco o recordo da derradeira entrevista que mantivera co rei Felipe III no Escorial, coa presenza do príncipe de Asturias. Nesa reunión, o conde de Lemos, contrariado polo posicionamento do rei respecto a Galicia, comunicáralle o seu abandono da corte e o regreso á súa terra. O rei aceptara a decisión do conde cunha frialdade que o noso protagonista xamais esquecería. O conde de Lemos, canso de interceder pola consecución do voto en Cortes para Galicia, tivo un derradeiro acto de dignidade que lle supuxo a súa confinación aquí, en Monforte. Se España, por ser cabeza de Europa, é a mellor dela, pola mesma razón Galicia, a miña patria, é a mellor de España, por ser cabo e cabeza desta cabeza. Das provincias de España, ningunha hai tan aborrecida como a galega, como mostrades no acto presente. Estas son palabras do protagonista da nosa historia, o sétimo conde de Lemos, que deixou escritas neste libro, El búho gallego, en castelán, e que, traducido, viría dicindo: os mouchos galegos de ordinario ocupan neste imperio os máis eminentes lugares no espiritual e temporal. Un castro en Nápoles, outro en Sicilia, outro en Sevilla e sen número de cardeais. Outro Castro, un Quiroga, un Fonseca, un Zúñiga, un Moscoso, un Rivera, un Soutomayor. Os grandes títulos da antiga alta nobreza galega, aos que o conde lles chamaba mouchos, pouca relación tiñan co país máis aló do seu nome e o patrimonio que conservaban na nosa terra. Na práctica, a maior parte das senlleiras liñaxes galegas estaban en mans da nobreza de fora de Galicia: Alba, Medinaceli, Medinasidonia. Na anterior historia vimos como a gran nobreza acabou afastada de Galicia para residir na corte e participar en altos cargos civís, militares e eclesiásticos. Pero non conseguiron melloras sustanciais para Galicia, que seguiu perdendo peso específico no conxunto de España. Daquela, quen vai quedar co poder político e social ante esta ausencia nobiliar?
A resposta témola na clase social que fixo dos pazos, como este de Mariñán, a construción máis representativa do seu estatus, os fidalgos. Os fidalgos foron os verdadeiros reitores da sociedade galega xunto coa Igrexa. Tiveron postos de importancia na propia Igrexa, na administración e na xudicatura, onde, como imos ver agora, tamén foron moi importantes os escribáns e os letrados. Alonso de Vilanova é un labrego que, como tantos outros da súa época, traballa unhas terras que non lle pertencen. Tenllas aforadas a este home, o señor da Ermida, un poderoso fidalgo local. Este asegura que o labrego lle debe cartos e, segundo lle explica, o documento que lle acaba de entregar así o acredita. Nin Alonso nin a súa muller saben ler. Por iso, aproveitando unha viaxe á vila para vender os produtos da súa horta, Alonso decide visitar un escribán para que lle explique o contido do documento. No seu camiño, Alonso percibe que na vila hai medo. Están recrutando homes para o exército do rei, que ten que loitar contra Portugal na fronteira. No día anterior, nos povos da rodeada xa estiveran os militares coas listas da leva. Os homes en idade de levar armas teñen medo, porque incluso casados con familia están sendo recrutados á forza. Antes de seguir coa historia de Alonso de Vilanova, é precisa unha pequena achega histórica àquela época. A mediados do século XVII, Galicia convértese nun campo de batalla. No marco das guerras de Portugal contra España, as ribeiras do Miño fortalécense e Galicia vai sufrir continuas levas e impónselle a obriga de pagar unha parte dos custos daquela guerra. Nos anos posteriores á independencia de Portugal da coroa española, aló polo 1640, a fronteira entre Portugal e Galicia, aquí marcada polo río Miño, foi un territorio de continuas loitas. Esta vila de Salvaterra foi ocupada polos portugueses e liberada en 1659, tras 17 anos de ocupación. Nesa época, o poder militar era do rei, e os altos cargos do exército eran monopolio da nobreza e da fidalguía. Pero volvamos con Alonso de Vilanova. Cando deixamos ia na procura dun escribán que lle interpretase un documento no que lle reclamaban unha débeda, recordan? Alonso de Vilanova entrégalle ao escribán Gómez de Padrón, un membro segundón da fidalguía, o pergameo no que o señor da Ermida lle reclama unha débeda. Alonso non entende o que pon naquel papel, pero sabe de sobra que non lle debe nada ao fidalgo dono das terras. O escribán tamén sabe que el non pode nin quere ir en contra dos intereses dun da súa clase. Co poder que lle dá o coñecemento da escritura e a lei, informa a Alonso de que a única saída que lle queda para non perder o uso da terra é pagar esa débeda, aínda que non exista. Acabamos de ver que había fidalgos de diversa orixe e que non todos tiñan nin o mesmo poder nin realizaban actividades semellantes. Os fidalgos máis senlleiros eran os que tiñan dereito sobre a terra. Do mesmo modo, os fidalgos de segunda clase tiveron acomodo na igrexa e o resto dos fidalgos tiveron que conformarse con postos no poder local, escribanías ou facer carreira no exército. A medida que a fidalguía foi collendo forza nas cidades, apareceron institucións como a esta, por exemplo, de Santiago, a Sociedade Económica de Amigos do País, que buscaban o desenvolvemento, sobre todo económico, e que son a proba de que a fidalguía foi o grupo dominante entre os séculos XVII e o XIX. Pero, que vai pasar con Alonso de Vilanova na nosa historia? Como vai pagar unha débeda que todos saben que non pode ser pagada? Na praza, a muller de Alonso págalle a un funcionario municipal os impostos sobre o que vendeu ese día. Os campesiños, ademais do esforzo de traballar a terra e pagar o foro, tamén teñen que pagar os impostos sobre o que venden. Á vila acaban de chegar unha partida de recrutamento que ven cos nomes para a leva. Un a un van dicindo os nomes dos que teñen que pasar a formar parte das tropas. Miguel de Reboiras, Jacinto Sedes Vilar,
Miguel de Reboiras, fillo dun campesiño adiñeirado, está incluído na lista dos soldados que deben unirse ao exército. Miguel está decidido a calquera cousa con tal de non ter que ir á guerra. Vaille pedir consello ao escribán, que é quen máis sabe diso. Para avivarlle o enxeño, Miguel de Reboiras entrégalle unha bolsa con moedas. De súpeto, o escribán dá coa solución. Atopa un sustituto para Miguel que non é outro que Alonso de Vilanova, o noso labrego en apuros. Diante dos cartos, o campesiño non está en situación de escoller. Vai ser pai e se non quere que o boten das terras que traballa, ten que aceptar o que lle propón o escribán. Por 26 ducados e unha baluga de manteiga para a súa muller, Alonso de Vilanova irá á guerra en lugar de Miguel de Reboiras. A historia de Alonso de Vilanova e de Miguel de Reboiras non constituía para nada unha excepción na relación entre as clases dirixentes e o pobo no século XVII. O poder da fidalguía e da xerarquía eclesiástica sobre os campesiños era absoluto. As súas vidas estaban literalmente nas súas mans, nas mans dos señores, que se esforzaban para que o pobo entendese que iso era algo natural. A historia que van ver a continuación protagonizouna o señor destas terras e abade do mosteiro de Lourenzá. En Vilanova de Lourenzá, conforme un documento de 1680, era costume que cada día de reis o alcalde maior e os dous alcaldes ordinarios acompañados polo pobo lle entregasen un paporrubio ao abade do convento. Era un xeito de renovarlle ao seu señor o seu compromiso de lealdade e fidelidade. O abade collía o paporrubio nas mans e sacaba dunha caixiña unha tesoira que poñía no pescozo do paxaro coa disposición de cortarllo ao mínimo movimento. O abade advertíalles a todos os presentes: «Vedes, vasalos, este paxaro. Vedes como está na miña man cortarlle a cabeza. Así está na miña man cortarlle ao vasalo que non obedeza». Pero, para expresar a súa misericordia, soltaba o paxaro e dáballe a liberdade, de igual xeito que lles permitía aos vasalos andar ceigos. A situación de Alonso e a dos campesiños da súa época era de sometemento á fidalguía. Os dereitos da terra que traballaban pertencían a un fidalgo. Vivían coa doutrina relixiosa instruída por outro fidalgo. Tiñan que dirimir os seus preitos por medio do outro fidalgo, e os impostos pagáballos tamén a outro fidalgo. Por riba, cando os campesiños ían á guerra, facíano tamén ás ordes de fidalgos. Ata hai poucos anos, este edificio era o cuartel de San Fernando, e agora resulta que é a Facultade de Belas Artes de Pontevedra. O troco de uso no edificio é sinal da fin da milicia obrigatoria. Na nosa anterior historia, viamos como se evitaba o ingreso no exército pagando para que outro ocupase o lugar. Ese feito vai se reproducir 200 anos máis tarde, na chamada filas para as guerras de Cuba, de Filipinas ou para a guerra de África. Neses casos, a figura que vai posibilitar a sustitución vai ser o cacique local, quen por cartos ou por pagamento de favores se vai converter no intermediario ou no conseguidor deses novos tempos. De caciquismo e de pagamento de favores é do que imos falar na nosa vindeira historia. Cando paseamos polas rúas das nosas vilas e cidades, hai un elemento que nos acompaña no noso camiñar e que por cotián pasa inadvertido. Darlle o nome de alguén a unha rúa pretende servir de homenaxe e perpetuar a memoria dun persoeiro que tivo relevancia social. Cando as nosas cidades tiveron a primeira gran expansión no paso do século XIX ao XX, abríronse moitas rúas e avenidas novas que normalmente se bautizaron co nome de políticos dese momento. No século XIX, cando en España se instauraron as eleccións como simple formalidade democrática, aparece unha figura clave no control social e no control do voto, o cacique. O funcionamento era ben simple. Controlando os resultados das votacións estaban os caciques, situados nos cargos locais ou provinciais, e en riba estaba a figura do oligarca que controlaba todo desde Madrid. Mediante un sistema de favores e prebendas, os caciques locais captaban os votos, que eran recompensados con novos favores. Deste xeito, perpetuábase a oligarquía no poder.
Aínda que a figura do cacique é orixinaria de América, onde ten un significado respectable para moitos povos indígenas, en Galicia os caciques foron principalmente controladores sociais e políticos, que tamén é certo que desde os seus cargos impulsaron obras públicas e favoreceron a renovación urbana do noso país. Hoxe, a maioría de nós descoñecemos o modo de operar daqueles persoeiros e só os identificamos cos nomes de algunhas rúas das nosas cidades. O poder que tiveron estes políticos caciques sobre as provincias que representaban en Madrid foi inmenso. Neste sentido, posiblemente, o máis ilustre político representado nas rúas das vilas galegas sexa Eugenio Montero Ríos. Non só lle deu nome a rúas en Vigo, en Lugo ou en Santiago de Compostela. Tamén a esta, a Gran Vía de Montero Ríos aquí en Pontevedra. Sobre Montero Ríos trata a nosa derradeira historia de hoxe. Este domingo é un día de reunión política no Pazo de Lourizán, a residencia de lecer de Montero Ríos. Quérelles transmitir o seu agradecemento aos familiares máis directos, que son, a súa vez, os principais axentes do entramado político que foi configurando ao longo dos últimos 40 anos e que culminan co seu nomeamento como presidente do goberno. É o broche de ouro dunha gran carreira política dentro do Partido Liberal. Na celebración familiar estaban o seu fillo Andrés Avelino, representante case vitalicio por Mondoñedo e un defensor da protección de menores, o seu fillo Eugenio, que era representante de Muros e antes de Cambados, os seus xenros Eduardo Vicenti, que chegaría a ser 36 anos deputado en Cortes por Pontevedra, e Eduardo Martínez del Campo, senador vitalicio. Tamén estaba o seu xenro García Prieto, un político de gran valía. Todos eles representaban o entramado caciquil de carácter familiar que construíra sabiamente o patriarca de Lourizán. García Prieto formárase no bufete de Montero Ríos e foi quen mellor aprendeu as ensinanzas do político galego. Primeiro baixo a vixía do seu sogro e posteriormente pola súa conta chegara ata onde non puido chegar ningún dos propios fillos de Montero. García Prieto terminou sendo unha peza insustituíble na rede política caciquil creada polo seu sogro. Foi quen de crear a súa propia organización, na que situou a membros da súa familia seguindo o modelo de Montero Ríos, que consistía en colocar familiares en cargos políticos para telos ao seu servizo. Era, pois, un alumno aventaxado. Por iso Montero Ríos ía nomealo ministro de Gobernación. O sistema caciquil da Restauración Española de finais do século XIX estaba asentado no control das institucións de carácter provincial e local. Os concellos e as deputacións eran fundamentais nese control. O alcalde, o xuiz ou o secretario do concello eran postos moi apetecible política e socialmente. Eles eran os intermediarios co pobo, a parte do poder que coñecían os cidadáns de a pé. Eran os conseguidores aos que podían recorrer os galegos cando tiñan algún problema. Lourizán converteuse no solar dos Montero e as reunións familiares en auténticos consellos de Estado. Ata alí achégase o alcalde dun concello veciño que vai facer unha xestión para un propietario acomodado da súa vila. O home pediulle recomendación para o seu fillo e o alcalde, o cacique local, vai usar a súa influencia por pertencer á rede dos Montero Ríos. A proximidade co pobo outorgáballe prestixio social ao cacique. Os veciños visualizaban o poder na súa figura e non nos representantes elixidos, os que non coñecían e que nada tiñan que ver coa súa vida diaria. Cando o favor sexa conseguido, o alcalde faralles ver aos beneficiarios que deben contribuir na súa familia e no seu entorno apoiando as candidaturas dos Montero. O alcalde fai as presentacións entre don Eugenio e o rico propietario da súa vila.
o pai pediu recomendación para o seu fillo, licenciado en Dereito pola Universidade de Santiago, para colocalo como secretario nun concello veciño. Este alcalde representa a base do sistema que ten a Montero no seu cume. Caciques locais que apañan votos e intermedian en favores entre os veciños. A persuasión do cacique debía ser suficiente para controlar o proceso electoral e o día a día na vida local. Cando esta rede fracasaba, facía uso da forza, empregando a intimidación ou o encarceramento dos disidentes. Ademais, sempre quedaba o recurso da fraude mediante a falsificación de actas ou a votación masiva dos mortos ou, no último caso, a compra de votos. Nesta humilde casa da rúa santiaguesa dos Xasmíns naceu Montero Ríos no 1832. Esta orixe humilde non lle impediu chegar ás máis altas cotas do poder político e social da súa época. Ademais do seu talento, nesa carreira empregou dous apoios básicos da historia social de Galicia: a recomendación e o favor. En agradecemento do feito pola súa cidade natal, os santiagueses levantaronlle esta estatua no 1916, 2 anos despois da súa morte, por suscripción popular, e colocárona aquí no centro da Praza do Obradoiro, no lugar máis representativo de Santiago e de Galicia. 12 anos máis tarde trasladárona á Praza de Mazarelos, porque se entendeu que ningún político era tan importante como para ter unha estatua nesta praza. Por iniciativa dun artista, volve estar aquí, aínda que só por un día. Este emprazamento, aínda que ocasional, recórdanos o gran poder que tivo este home. Catedrático, abogado de prestixio, liderou as propostas de profesionalización da xustiza e da separación da Igrexa e o Estado, entre outras moitas de carácter progresista. Foi, sen embargo, unha das grandes figuras dun sistema, o caciquil, ao que chegou a atacar na fin da súa carreira política. Un paradoxo que quizáis non o é tanto para unha figura controvertida que foi alcumada como o Cuco de Lourizán. Outro dos poderes fundamentais do sistema caciquil eran os gobernos provinciais. Eses gobernos civís estaban nas actuais sedes das subdelegacións do goberno. O gobernador dirixía a administración provincial e, como tal, era o xefe dos servizos públicos da provincia. Ademais, controlaba a orde pública e a policía. O gobernador era a máxima autoridade e representaba o goberno do Estado na provincia. Polo tanto, era a máis alta autoridade política e administrativa. Neste capítulo falámosles dos nobres, dos fidalgos e dos caciques que tiveron un poder que decidiu o destino de moitos galegos nos últimos 5 séculos. Todos eles tiveron ese poder porque lle otorgou un sistema político que serviron e do que se aproveitaron. Os caciques cobraron como favores o que nunha democracia son dereitos de todos os cidadáns.